Os custos judiciais do derrubo da nave de Protección Civil ou do proceso relacionado co tanatorio Pompas Fúnebres poderían mermar os investimentos en preto d'1 millón de euros no Concello do Carballiño. O Concello do Carballiño fai públicas as bases para a Bolsa de Traballo de operario para o Servizo de Emerxencias Municipal. A Xunta e o Concello de Leiro colaboran para a posta en marcha dun polígono agrario de viñedo de 100 hectáreas. Ola, que tal? Moi boa noite a todos. Comezamos o informativo, como xa é habitual, facendo un repaso polos datos da pandemia do coronavirus na comarca do Carballiño. Hoxe na capitalidade baixamos os casos ata os 8, pola contra suben no Concello de Boborás ata os 7, só un menos que no Carballiño. Engadimos un concello máis, os que están libres xa de coronavirus son San Amaro, Punxín, O Iriso, Piñor e Beariz. A comarca baixa hoxe o número total de casos activos de coronavirus ata os 17. No Carballiño hoxe os datos baixan ata os 8 contagiados, 3 casos menos ca onte. Estas cifras xa supoñen unha estabilidade previa á terceira vaga a principios de xaneiro. Boborás é o concello que lle segue con máis casos. Hoxe sobe os casos nun contagiado máis para ter un total de 7. O Irixo mantén un caso activo e San Cristóbal de Cea baixa un caso para ter tamén un só contagio activo. Beariz, O Irixo, Piñor, Punxín e San Amaro están libres de coronavirus. Estes datos e a evolución dos concellos marcan o ritmo da desescalada. Ata esta semana, Punxín era o único concello da comarca no nivel 2 pola incidencia acumulada que tiña. Agora, o non ter casos activos, é previsible que pase xa ao nivel 3, aliviando as medidas restrictivas. Pola contra, o aumento de casos en Boborás, que estaba en nivel 3, fai previsible que o faga retroceder ao nivel 2, con menos liberdade nas medidas fronte ao coronavirus. E os nosos concellos veciños do Ribeiro manteñen tamén unhas cifras estables en contaxios de coronavirus e baixas tamén. Continúan libres de coronavirus os concellos de Melón, Carballeda de Avia e Castrelo de Miño. Ribadavia presenta hoxe 4 casos activos, un máis que na xornada de onte. Leiro mantén hoxe 3 contagiados tras subir un caso nesta pasada fin de semana. Cortegada e Avión presentan 2 casos, cada un deles manténdose estables. Arnoia, Beade e Cenlle manteñen un caso activo cada un dos concellos. E os concellos de Melón, Carballeda de Avia e Castrelo de Miño mantéñense libres de coronavirus. No, eso solo lo... Galicia presenta hoxe a cifra máis baixa de novos contagiados de coronavirus nesta terceira vaga, son 70. O número elevado de altas tamén restado a estes novos contaxios fai que o número total de casos activos en Galicia hoxe baixe dos 5.000. Nas últimas 24 horas, a comunidade galega conta con 70 positivos novos de coronavirus, facendo que restadas as altas os datos totais pasen os 4.953. A presión asistencial descendeu. Hoxe mantemos o mesmo número de persoas nas unidades de cuidados intensivos, 105, pero temos 48 ingresados menos ata os 383. Na área sanitaria de Ourense, Verín e o Barco de Valdeorras baixouse dos 300 casos totais, contamos con 7 contagiados novos e restadas as altas, a cifra baixa con respecto a onte en 11 casos, ata os 280 casos totais. Os hospitais estabilizan as súas cifras, contando con unha persoa menos hospitalizada en planta nos 3 hospitais da provincia ata as 35 e mantemos 3 persoas nas unidades de cuidados intensivos. A campaña de vacinación segue a bo ritmo na nosa provincia. Hoxe súmanse tamén para recibir as súas doses colectivos esenciais da policía, bombeiros, persoal dos centros de menores e penitenciarios.
A vacinación na provincia de Ourense mantén as expectativas en función das vacinas que se reciben a diario. Na xornada de hoxe súmanse a vacinación outros sectores de colectivos esenciais como a Policía Autonómica e Nacional. Mañá mércores e o xoves será a quenda dos bombeiros, persoal de centros de menores, persoal penitenciario, forenses e persoal de inspección. Tamén entre mañá e o xoves se dará continuidade a outros colectivos que xa iniciaron a vacinación, pero quedaron persoas pendentes por baixa ou libranza, como ao persoal de centros de día, farmacias, servizo de atención a domicilio, persoas do Sergas e empresas externas. No Carballiño estaban chamadas a vacinación hoxe 120 persoas e no Hospital de Ourense 560 persoas. O Servizo Galego de Saúde reforza as vías para actualizar os datos da nosa tarxeta sanitaria. O Servizo Galego de Saúde salienta que a cidadanía galega ten a súa disposición varias ferramentas para actualizar os datos da tarxeta sanitaria, ben a través da súa páxina web www.sergas.es ou acudindo ou chamando ao centro de saúde correspondente. Coa posta en marcha do plan de vacinación, o Departamento Sanitario Galego pon a disposición da cidadanía outro número máis, o 981 569 540. Onte recibíronse ao redor de 100.000 chamadas aos Sergas e lembran a cidadanía que só é necesario que chamen neste momento os maiores de 80 anos que aínda non foron chamados para vacinar e teñan a certeza de que os datos da súa tarxeta non están actualizados. O Sergas reforza agora tamén as vías para actualizar os datos, co envío dun SMS cun pequeno texto no que se lles pregunta aos cidadáns se os teléfonos adscritos á súa tarxeta son os correctos. E hoxe temos os datos do paro do último mes de febreiro e Galicia é a única das 3 comunidades autónomas que baixaron o paro, un 0,41% de descenso con respecto ao mes de xaneiro. A directora xeral de Formación e Colocación, Celtia Lado, destacou que a comunidade segue a rexistrar menos persoas en emprego que no inicio da pandemia. A comunidade anota en febreiro unha baixada do paro do 0,41%, mentres que no Estado aumenta un 1,12%. Galicia gaña 1.692 afiliacións respecto de xaneiro, o que a sitúa como a cuarta rexión con mellor comportamento. Lado sinalou que a Xunta está a reforzar as súas políticas activas de emprego para loitar contra os efectos da pandemia, dándolle prioridade aos colectivos con máis dificultades. A Xunta, ante os efectos que a COVID-19 está a producir no mercado de traballo, está a reforzar as súas políticas activas de emprego destinadas aos colectivos con máis dificultades de atopar un traballo. O Goberno galego conta con un amplo abano de axudas para traballar a favor da igualdade laboral, que reforzamos este ano con 21 millóns de euros, con medidas para impulsar a conciliación, o emprego, a formación e a contratación das vítimas da violencia de xénero. Ao mesmo tempo, a Xunta tamén está a reforzar o seu apoio aos sectores máis afectados pola COVID-19. Temos en marcha o segundo plan de rescate para autónomos, microempresas, establecementos hostaleiros e outros negocios pechados polas restriccións sanitarias que, xunto co primeiro plan rescate, mobilizarán máis de 160 millóns de euros en 4 meses. Na nosa contorna, tanto a comarca do Carballiño como a do Ribeiro presentan cifras positivas, recuperando emprego neste pasado mes. Na comarca do Carballiño hai 34 parados menos. Destacamos que en Maside o paro conta con 17 persoas menos. En Boborás, 7 persoas atoparon emprego en febreiro e en San Cristobo de Cea, 8 persoas volveron ao mercado laboral. No Ribeiro, o paro conta con 16 persoas menos anotadas. Destacan Carballeda de Avia e Cenlle con 6 parados menos cada un deles e Cortegada con 4 desempregados menos. Os custos xudiciais do derrubo da nave de protección civil ou o proceso xudicial que hai pendente no tanatorio Pompas Fúnebres do Carballiño poden facer que os custes mermen os investimentos do Concello do Carballiño en preto d'1 millón de euros.
O proceso xudicial no que está inmerso o tanatorio Pompas Fúnebres pola denuncia de 3 comunidades veciñais contra a edificación afectará tamén o Concello, que foi a administración que autorizou a obra, con todos os informes positivos no seu momento, segundo fontes do Concello. No caso de que o recurso presentado non logre ser positivo para o Concello, a administración deberá abonar aos propietarios do tanatorio o custo das obras e os prexuizos derivados. Tanto este proceso xudicial como o que ocasiona o futuro derrubo da nave de protección civil no entorno da estación de ferrocarril suporán un custo para o Concello, engadindo o servizo de abogados que sumarán preto d'1 millón de euros. É unha licencia que se otorgou no seu momento con todos os informes positivos, incluso informes da propia Diputación, que se gañou en primeira instancia en Ourense, e agora, bueno, pois, nunha instancia superior, dice que esa licencia, tanto de actividade como urbanística, pois, está mal dada e que hai que paralizar a actividade. O Concello, bueno, pois, fará os recursos oportunos dende o punto de vista xurídico nas instancias a que corresponda, pero, bueno, non deixa de ser unha mala noticia para os veciños do Carballiño, porque no caso de que saia mal, pois o Concello terá que abonarlle aos propietarios do tanatorio a totalidade da inversión e os prexuicios que se podan derivar. Igual que non é tampouco unha boa noticia, pois ter que derribar a nave de protección civil, non é unha boa noticia ter que pagar casi 150.000 euros ou 200.000 de abogados polos xuicios que ganaron os que eran concelleiros e alcalde do Concello, e ao final, bueno, pois estamos falando de cerca de 1 millón de euros que se van a ter que sacar de outro tipo de inversións e de obras. Por eso digo que non é unha boa noticia por veciños do Carballiño. Nós acataremos as resolucións judiciais, como non pode ser de outro xeito, e executarémolas, e xa digo, neste caso, pois, presentaremos o pertinente recurso para tratar de que esta sentencia non sexa definitiva e non vaya nese sentido. Nos presentaremos os plazos da xusticia, xa sabes que son difíciles de predeterminar, non che podería dicir, vai depender máis que nada dos propios tribunais. Pode ser 6 meses, pode ser 1 ano ou poden ser 3, non temos certezas nin constancia. O que é verdade é que durante todo ese tempo a paralización desa actividade pois vai estar creando un perxuicio evidente á empresa de Pompas Fúnebres, neste caso. O Concello, plantexando a posibilidade de que o resultado destes procesos sexa negativo, conta con que os investimentos previstos veránse mermados polo custe que deberán asumir. Polo de agora, aínda non está establecido que proxectos serían os que quedasen prorrogados. No, o que se ten establecido é que hai cousas que hai que recortar unha partida pois importante para cousas que iban a ter outro uso de máis visibilización no pueblo, evidentemente. Aquí isto pouco a xente vai ver, porque, quero dicir, das a paradoxa de que incluso tirando as obras do tanatorio, se piden licencia ao día seguinte, habería que volver a darse, porque máis ou menos son matices moi pequenos os que se están discutindo. Pero, bueno, son cousas que afectan a práctica totalidade dos concellos. A inseguridade xurídica, pois, moitas veces deste tipo de actuacións. Xa digo, aquí non é da miña época, é de época anterior, pero teño que dicir que esa licencia foi coincidida con todas as da lei, con informes dos técnicos da Diputación e que se chegou a ganar pois, en primeira instancia en Ourense. Por eso digo que, bueno, é complexo e é difícil. A realidade, bueno, pois que vai supor un detrimento das inversións que podería facer o Concello do Carballiño no conxunto de melloras na vila e no Concello. O Concello do Carballiño fai públicas as bases para a bolsa de traballo para o posto de operario para o Servizo de Emerxencias Municipal.
A Concellería Delegada de Persoal convoca as bolsas de emprego para o posto de traballo de operario para o Grupo de Emerxencias Municipal. A presentación de solicitudes poderá facerse no Rexistro Xeral do Concello ou mediante calquera das formas establecidas no procedemento administrativo. As solicitudes que se presenten a través da oficina de correos deberán entregarse nun sobre aberto para que sexan xeladas e datadas polo funcionario de correos. De presentarse nun rexistro distinto do Rexistro Xeral Municipal, será obrigatorio comunicarlle por fax ao Concello a presentación de dita instancia. O resto da información pode consultarse no taboleiro de anuncios ou na páxina web municipal www.carballiño.gal. Bueno, de maneira difícil, foi a falta de personal evidente, hubo que reestructurar turnos e esperemos que ahora con esta bolsa e con estas contratacións pois podase volver a unha operatividade ao 100%. O Concello executa o cambio de abastecemento en Arcos e prevé tamén facer os traballos de mellora no acceso termal dos bañiños. O Concello do Carballiño está executando nestes días o cambio do sistema de abastecemento de augas e pavimentación en diversas zonas da parroquia de Arcos. Estas melloras foron adxudicadas á empresa Asfagal cun presuposto de 22.000 euros. A duración destas obras iniciadas a pasada semana durarán apenas un par de semanas máis. A zona de Arcos xa sufriu varias reformas en meses anteriores, unidas coas que se realizaron nas rúas colindante do Pico Seco, do Volante, da Pena Grande e de Beariz. Dentro do plan de mellora de accesibilidade aos recursos termais, impulsado pola Deputación Provincial e o Concello do Carballiño, tamén está previsto acondicionar o acceso á zona termal, o Bañiño de Arcos. Espazo Común asegura que o Concello do Carballiño perdeu preto de 1,5 millón de euros en subvencións nos últimos 2 anos. A formación asegura que nos pasados días comezaron a ter documentación sobre a xestión económica do Concello do Carballiño durante o pasado ano 2020. Afirman que no 2019 perdeuse a subvención do Obradoiro que tería permitido facer proxectos e xerar un posto de traballo durante 9 meses para desempregados, e a da Aula CEMIT, que aseguran que a dan por perdida logo de non recibir resposta do Goberno. No ano 2020 afirma Espazo Común que se perderon 2 obradoiros anunciados e do Plan Integrado de Emprego, e tamén se referiron á perda da subvención de 30.000 euros concedida pola Xunta de Galicia para facer a cuberta do Parque Infantil dos 4 Camiños que foi solicitada. A formación recorre a estes datos para dar conta da que chaman unha mala xestión do goberno local. A Mancomunidade de Concellos do Carballiño vai a poñer en marcha o obradoiro 8M Somos Diferentes, Somos Iguais, dentro do programa de educación familiar. Este obradoiro vaise a poñer en marcha durante a semana do 8 de marzo con motivo do Día Internacional da Muller. O obxectivo é traballar a igualdade de xénero dende idades temperás, coidando os xoguetes que lles ofrecen nas tarefas domésticas, nos contos, entre outras actividades cotiás. A iniciativa está destinada a cativos de entre 3 e 12 anos, ca entrega dun kit educativo creativo para a realización dunha actividade en familia, coa colaboración dos colexios dos concellos mancomunados para a entrega, recollida e exposición dos traballos realizados. A actividade levará concellos de Beariz, Boborás, Oirixo, San Amaro e Piñor, e máis concretamente nos centros educativos de cada un dos municipios. A Xunta de Galicia e o Concello de Leiro van a colaborar para poñer en marcha un polígono agrario de viñedo de 100 hectáreas.
A Consellería de Medio Rural e o Concello de Leiro colaborarán na posta en marcha dun proxecto piloto de polígono agrario de viñedo de 100 hectáreas neste municipio ourensán, o abeiro da futura Lei de Recuperación da Terra Agraria de Galicia, actualmente a debate no Parlamento galego. No caso concreto de Leiro, trátase de aproveitar a súa vocación vitivinícola e o seu emprazamento dentro da denominación de orixe ribeiro para agrupar terreos co fin de mellorar a súa xestión e a súa productividade. O conselleiro de Medio Rural, José González, reuniuse co alcalde de Leiro, Francisco José Fernández, para concretar os detalles desta iniciativa e para coñecer e avaliar esta e outras posibilidades de impulso ao agro neste municipio. E seguimos tamén no Ribeiro porque a Mancomunidade vende a aprobar os seus orzamentos para este ano, logrando reducir en 2.500 euros o custo dos servizos para cada concello. A Mancomunidade de Concellos do Ribeiro, tamén liderada por Francisco José Fernández, alcalde de Leiro, aprobou tamén os seus presupostos para este ano. A novidade é que neste exercicio conseguiuse reducir o pago de cada concello en 2.500 euros, mantendo os mesmos servizos e sumando os gastos a maiores derivados da situación sanitaria. Deste e doutros temas de interese, tanto relacionados coa Mancomunidade como co Concello de Leiro, faláronos o seu presidente, que estará hoxe con nós no espazo de entrevistas a Cotío. A mí, máis que os presupostos da Mancomunidade, porque os presupostos da Mancomunidade é moi fácil facelos, o sea, ver o que se gasta e o que non chega cubre os nosos concellos, pero o que sí, quero dicir, é a liquidación do presuposto do ano 2019, que é o que nos tal, e liquidamos con 1.500 euros, 2.500 euros menos por concello. O sea, pagamos en total menos. E houbo un importante aumento con respecto ao 2019 de gastos derivados do COVID. O sea, gastamos moitísimo en mascarillas, gastamos moitísimo en EPIs, en servicios sociales, gastamos moitísimo en proteccións para os obradoiros. Entonces, polo tanto, creo que teño aquí o resultado, pero nun presupuesto donde conseguimos que se aportase 2.500 euros menos e que non subiu, pois eso hasta eso o critican porque dice que non o entenden. Bueno, pois mire, as contas son as que salen. O Diario Oficial de Galicia publica hoxe o cambio de titularidade a favor do Concello de Cenlle da travesía de Trasariz. Nesta vía vai a investir a Xunta de Galicia para a súa reforma 170.000 euros. A Xunta publica hoxe a transferencia a favor do Concello de Cenlle dun treito antigo da Nacional 120, denominado Travesía de Trasariz, como paso previo á súa reforma, que se levará a cabo cun investimento autonómico de máis de 170.000 euros. A transferencia será efectiva dende mañá tras a súa publicación hoxe no Diario Oficial de Galicia. No mes de xaneiro, o Concello e a Consellería de Infraestructuras e Mobilidade asinaron o convenio de colaboración para executar as obras de humanización e o reforzo da seguridade neste treito de preto de 450 metros de lonxitude. Mediante este convenio, a Xunta asume o custo das actuacións e o municipio asume o compromiso de aceptar a titularidade da estrada. Mañá mércores amencerá no Carballiño con néboas e cos ceos anubrados. A tarde vai a estar máis solleira, pero aínda así, as néboas non nos van a abandonar durante moitas horas durante a xornada de mañá. As temperaturas mínimas baixan considerablemente ata os 3 graus e as máximas subirán ata os 18 graus de temperatura. Mañá mércores tamén teremos no Concello de Ribadavia unha xornada coas temperaturas máis extremas, as mínimas máis baixas ata os 4 graus e as máximas altas ata os 20 graus de temperatura. A mañá vai a estar cuberta e a tarde máis despexada, pero tamén con néboas hacia a final do día.
Mañá notaremos entón un cambio radical nas temperaturas, bastante máis frescas as noites e moito máis caluroso o día, 20 graus que teremos no Ribeiro, é unha temperatura bastante máis alta do agardado para esta época do ano, a pesar de que está a primavera á volta da esquina, todavía estamos no inverno. Quédense connosco porque agora imos ofrecerlles a entrevista que lle vai a realizar María Muleiro no seu espazo de entrevistas a Cotío, o alcalde de Leiro e presidente tamén da Mancomunidade do Ribeiro, Francisco José Fernández. E se queren estar informados a última de todo o que acontece nos concellos da nosa contorna, xa saben que poden atopalo na nosa página web www.badalnovas.com ou tamén na nosa página de Facebook. Que pasen unha moi boa noite e volvemos mañá como cada xornada.